Deportes Jamex, a túa tenda de deporte e xoguetería dende hai máis de 30 anos. Todo o que precisas para practicar o teu deporte favorito e para que vistas as prendas máis actuais. Temos todo para o teu bebé, para o seu descanso e para o seu transporte máis seguro. En Jamex temos a mellor calidade en roupa deportiva, para unha vida saudable ou para vestir cómodo e co estilo que buscas. En Jamex facémosche a vida máis fácil. A ese de Chantada gañoulle por 2 goles a Sarriana nun encontro que era moi importante para os de Óscar Méndez, que se atopan agora na 12ª praza da clasificación. É certo que este fin de semana conseguimos un partido importantísimo, sumamos 3 puntos fundamentais para as nosas aspiracións aquí ata final da tempada e fixemos ante un rival que obviamente nos puxo as cousas difíciles porque eles tamén sabían que era unha oportunidade importante para acercarse a nós un poquinho máis na táboa e a rivais que estaban un poquinho por encima. O partido viviuse con moita intensidade e a verdade que con bastante presión por parte dos dous equipos porque obviamente ambos queríamos gañar e houve moitas alternativas para os dous. Ao principio do partido tivemos unha clara ocasión, de seguido houve réplica por parte deles e sobre todo a raíz do primeiro gol que conseguimos que materializou Cadete pois logo de un excepcional remate de cabeza. A partir de aí o Chantada foi un poquinho mellor, estivo máis tranquilo. Pasou a ser en maior ou menor medida o dominador do encontro xa. O segundo tempo, Sarriana seguiu tentando impoñerse, pero o Chantada estivo ben defensivamente. A Sarriana tratou de impoñer o seu ritmo e obviamente pois o conseguiu e tivo unha clara ocasión que puido haber colleitado empate, non foi así e logo tras o segundo gol de Joserra prácticamente o partido quedou sentenciado. Non foi un encontro brillante en liñas xerais, pero penso que o máis importante era sumar 3 puntos e logo pois obviamente de vir e disputar un partido contra o Estudiantil no que sufrimos moitísimo tras perder incluso anteriormente na casa contra o Viveiro. Non había certas dúbidas, pudemos disipalas, é importante que, como comentaba, se quedaran os 3 puntos ao noso casilleiro. Máis cerca do obxectivo da permanencia. Esta semana traballan con algo máis de tranquilidade pensando no seguinte encontro ante o Dorneda. Para Óscar trátase dun choque fundamental para seguir competindo en preferente. Son 24 puntos os que quedan en xogo e obviamente con sacar seguro que se sacamos a metade dos partidos non vamos a ter ningún tipo de problema, nin vamos a estar pendentes dos arrastres nin do que aconteza. Non sendo así, pois teremos que esperar e iremos vendo que vai acontecendo, pero bueno, vamos a ir partido a partido, pensar o que temos agora e aproveitarnos en maior ou menor medida das sensacións que vivimos este fin de semana, donde a pesar de non facer un xogo brillante, pois como dicía, o equipo se fixo un esforzo tremendo.